Vimos ahora Xusa Ferreiro e máis eu de presentar en Secretaría, diante do secretario, a nosa renuncia a todas as responsabilidades de goberno que tivemos nesta Deputación xa desde o mes de outubro. É dicir que nos imos moi orgullosos do traballo que fixemos. Estamos nas institucións para intentar transformar a institución, transformar o país, transformar o noso entorno. Que deixamos as portas abertas dos despachos, quedaron os papeles encima da mesa e quedaron os ordenadores encendidos. O que vamos facer é formatealos, pisar os discos duros como fixo a señora Elena Candia o día que se tuvo que marchar. Vamos facer unha oposición completamente responsable. Nós non nacimos para entrar nun reparto de cartos, de sillóns e de responsabilidades. Nos actuamos exercendo a nosa coherencia, a nosa dignidade. Efectivamente hai un pacto asinado no seu día co Partido Socialista que ficou en papel mollado, e iso a única saída posível é a da saída do goberno, non? Por iso adoptamos esta decisión. En este momento hai unha política de feitos consumados, hai unha grande coalición nauseabunda conformada por unha banda caciquil organizada no Partido Popular, sumada por un tránsfuga obsesivamente ególatra, e agora tamén co concurso do Partido Socialista.